Bos días, Roy. Espero que te encontres correctamente. Ti es biólogo e vicepresidente da Asociación Ecoloxista de Adega. Comenzamos coa entrevista. Vostede é biólogo. Por que decidiu estudar esta carreira e que papel tivo nesa decisión o perigo que había e que sigue habendo para a biodiversidade? Pois a decisión de estudiar bioloxía penso que foi vocacional. Dende moi cativo me gustaron os animais e ver os documentais da dous, non? E xa máis maior gustábame observar as plantas, identificar as especies de árbores, os paxaros, vin que tiveno bastante claro que a bioloxía podía ser unha carreira moi bonita de facer. Despois, daquela sí que é certo que non me plantexaba as ameazas para a biodiversidade, non máis do que vexo agora, non? Vostede é vicepresidente da ADEGA, a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza. Un dos proxectos que levan a cabo é o proxecto Ríos. Cales son os principais perigos para a biodiversidade nos ríos en Galicia? Podesme falar de ti, non fai falta que me chames vostede, vale? O proxecto Ríos é un dos proxectos máis fermosos que facemos. Nós temos un equipo moi bo de educadores ambientais. É unha actividade que nos gusta moito facer a todos os voluntarios ou, en calquera colexo ou grupo que facemos, a verdade é que o pasamos moi ben. As ameazas que teñen para a biodiversidade nos ríos, se cadra aquí a máis importante sexan os encoros. E cando un río que é un ecosistema dinámico, non? Que depende moito de que este conectado a parte alta do río ca súa desembocadura e que haxa un fluxo de nutrientes e que os peixes migratorios poden subir e baixar, se lle pos unhas barreiras infranqueables, estás acabando coa vida do río. E despois, outras ameazas que pode haber, poden ser vertidos, por exemplo, cando hai un exceso de nutrientes no río, ainda que non sexa un vertido tóxico, si que ese exceso de nutrientes vai facer que haxa unhas algas que se reproducen moi rapidamente e que acaban collendo todo o oxígeno do río. Ao final, os peixes ou outras especies acaban morrendo de asfixia. Despois tamén outro impacto pode ser o da pesca, que se fai en exceso, tamén vai acabar con moitos peixes. Polos ríos chega ao mar a polución e, particularmente, os plásticos. Como afectan tanto os plásticos como os microplásticos aos organismos e, de volta, ao ser humano? Os plásticos temos bastante claro o efecto que lle fan a fauna, sobre todo os plásticos grandes. Vémolo en animais mariños, como ben dís, acaban chegando o que botamos nunha cidade ou ainda que sexa terra adentro, o vento acaba levando hacia unha masa de auga e, ao final, sí que a maioría acaban no mar. Poden provocar eses estrangulamentos de aves mariñas ou de tartarugas, as baleas que os coman, non? Esas bolsas que están flotando na superficie e acaban enchendo o seu estómago de plástico e non se poden alimentar correctamente. E despois está os microplásticos. É moito máis complicado coñecer cales son os seus efectos. Seguramente, unha das cousas que pasan nestas illas flotantes que hai nalgún océano, que supoño que saberedes que se están facendo unhas illas de plástico moi grandes, eses plásticos na súa superficie van retendo un montón de contaminantes. As especies que se pousan neles ou que buscan alimento nesas zonas, acabanse contaminando tamén. Claro, ao final, a cadea trófica, nós moitas veces acabamos consumindo alimentos que veñen da pesca e que están moi contaminados de plástico. Outro problema grande para ríos e océanos e para a súa biodiversidade é o cambio climático. Como afecta este cambio á biodiversidade en Galicia?
Ben, o cambio climático estamos vendo que a subida das temperaturas, bueno, provocada pola acción humana, non? Por eses excesos de emisións que temos, pois xa está máis que demostrado que está empezando a subir a temperatura, pero se cadra a nivel océanos, que era un poquinho que me preguntabas ti, terá unhas consecuencias dentro dunhas décadas moito máis graves das que estamos vendo. Ainda que agora hai zonas moi expostas que xa están moi afectadas pois por como está funcionando o clima dunha maneira a que non estamos acostumados, se cadra moi agresiva, pero outro dos efectos que pode ter é a subida do nivel do mar dunha maneira relativamente rápida e repentina, e que haxa especies costeiras que non lles dé tempo a adaptarse a estes cambios. Así, bueno, unha pregunta un poquinho complicada. A mí o que se me ocorre, por exemplo, nos ecosistemas dunares, que son moi sensibles, non? De feito, moitas veces témolos moi fragmentados, pois porque fixemos estradas moi cerquiña da praia, construíronse edificacións, e ao final esa praia que tiña antes unha duna está moi cortada. Hai especies como, por exemplo, a pillera das dunas, que é unha ave que só aniña nas praias en Galiza, e, de feito, está en perigo a súa poboación galega. Cada ano, prácticamente, temos menos. E depende, pois, de que non levemos os cans a pasear, pero tamén, ao final, o cambio climático, se sube o nivel do mar, pois vai deixar sin espacio para reproducirse, non? Bueno, xa hai nalgúnas zonas, por exemplo, no norte da provincia de Lugo, que cando ven un temporal moi forte, as praias quedanse sin area. Iso tamén ten que ver cos encoros que se poñen nos ríos, que non lles permite chegar os sedimentos a esa area da erosión das montañas, acaba chegando a través dos ríos ao mar. Ca combinación dos impactos que lle facemos ao ser humano máis o propio impacto do cambio climático, pois vamos a ter, pois, non só a pillera das dunas, sino todas as especies de plantas dunares e outros pequenos organismos que non somos tan conscientes de ver. Que medidas inmediatas habería que tomar para deter esta situación climática e defender a biodiversidade actual? Outra pregunta bastante complexa. Se cadra as medidas inmediatas, pois estamos vendo que, ainda que desde os colectivos ecoloxistas as reclamemos, pois que tardan moito en poñerse en marcha. Unha das cousas que podemos facer é tratar de reducir o consumo innecesario que temos prácticamente todos nas nosas casas, non? Nós, se estamos empregando aparellos tecnolóxicos, pois temos que ser conscientes que para que se faga un teléfono móvil, por exemplo, hai que sacar os materiais dunha mina. A veces a mina non está cerca da nosa casa, está noutra esquina do planeta. Todas esas actividades industriais, o transporte que leva a eso, pois están consumindo combustibles fósiles, emisións á atmósfera e acelerando o cambio climático. Entón, se temos un xeito de vivir, se cadra un pouquiño máis modesto, sin tanto gasto, pois estaremos colaborando para que o cambio climático vaya máis a modo, que xa penso que vai ser imposible que o paremos. De xeito particular, que deberíamos facer cada un de nós para conseguir remediar esta situación? Ben, pois, bueno, un pouquiño máis concreto do que vos estaba explicando, pois, ademais de Proxecto Ríos, outro dos programas que fai a Adega, que penso que podemos aplicar case todos nas nosas casas, é a compostaxe. É moi doado se tes unha horta ou un xardín facer compostaxe, non? Porque con composteiro, que pode ser incluso artesanal, con materiais que reutilicemos, pois podemos tratar todos os residuos orgánicos que xeramos na nosa cociña. E se non vivimos nunha zona rural, pois hai xa outras maneiras de compostar. Hai composteiros comunitarios, hai
reclamarlle aos nosos concellos que nos permitan separar os residuos orgánicos para poder facer compostaxe. Agora, o que se está facendo, moitas veces, o modelo que temos en Galiza é botar os restos orgánicos misturados con outros residuos de outras clases e acabamos levando a maioría dos concellos a Sogama. Sogama, nun territorio que ten unha dispersión tan grande como Galiza, levar todo para un mismo punto, para ao final o que se fai ali queimalo, non? Para sacar enerxía. Unha mazá que se comeu en Verín chega hasta cerca da Coruña para ser queimada. Hai que secala e despois hai que queimala. Eso moito sentido non ten. A parte da contaminación e dos perigos do cambio climático, cales son os maiores perigos específicos que sobre a biodiversidade en Galicia? Eso está un pouquiño estudiado. Entonces, o que nos din os científicos é que o principal peligro para a biodiversidade, que provoca a perda de biodiversidade, é a destrucción dos hábitats e dos ecosistemas. E o segundo son as especies exóticas invasoras. Máis ou menos, a destrucción dos hábitats, pois, xa vos expliquei algúns exemplos, non? O da minería, o dos encoros, é dicir, degradar a natureza e deixala perdemos xa directamente a biodiversidade. Pero outro no que moitas veces non nos percatamos da importancia que ten son esas especies exóticas invasoras. Hainas de todos os tipos. Antes preguntabadesme por efectos nos océanos, pois, por exemplo, hai algas e hai moluscos que veñen de outras rexións do planeta e que aquí están causando unha destrucción das nosas especies autóctonas, porque teñen, por exemplo, algas xaponesas que teñen capacidade de facer a fotosíntese moi rápida e desplazan as locais, as nosas algas autóctonas. E todas esas especies exóticas invasoras movímolas nós. Non é que sexa o seu desplazamento natural, sino que é un efecto das nosas actividades, desa gran capacidade que temos de mover as cousas dun lugar para outro. E despois tamén nos ecosistemas terrestres, pois, por exemplo, non sei se coñecedes as cotorras arxentinas, son unhas especies de aves que se utilizan como mascotas e que se acaban liberando nos parques das cidades e que non lle permiten ás nosas especies de aves ou os morcegos reproducirse. Son moi boas competidoras e as nosas autóctonas non poden con eles. Realizou prácticas pre-profesionais na Consellería de Medio Ambiente. Que están facendo e non facendo as administracións para loitar contra todas estas ameazas á biodiversidade? Eso non é certo, non fixen esas prácticas, pero, un pouquiño, desde a DEGA, a verdade é que nos gustaría que a Xunta protexera un pouquiño máis a natureza. De feito, aínda que a nos gusta moito facer educación ambiental e explicarlle á sociedade cales son os problemas do deterioro da natureza, non? Como vemos nós desde o punto de vista ecoloxista, realmente quen tería que facer o papel, a función máis importante para protexela serían as administracións. E a veces, eso, temos que estar encima da Xunta, por exemplo. Agora, no estado de alarma, recibimos unha serie de noticias de moitos proxectos de parques eólicos ou de minas que iban a sacar adiante para favorecer a economía, pero saltándose a parte da avaliación ambiental. Van a ser moito máis permisivos e poden chegar a destruir zonas que teñen uns valores biolóxicos moi importantes. É unha parte que nos toca facer como ecoloxistas de un pouco denunciar cando consideramos que se está
as actividades que se pretenden facer pois van a destruir a natureza. Que se debe facer desde as escolas para loitar contra os perigos que sofre a biodiversidade? Pois a nos gustanos traballar moito nas escolas, porque sodes, digamos, un público moi receptivo, e que, bueno, que pode ser un exemplo para as vosas familias. Pois o que falábamos dos proxectos de Proxecto Ríos ou sobre a compostaxe, realmente a xente nova entende moi rapidamente a importancia que ten pois ter un composteiro para ter os nosos solos máis sanos e máis cheos de vida. Despois, outra das cousas que foi unha grata sorpresa nos últimos tempos, pois foi as mobilizacións bueno, en contra o cambio climático, un pouco promovidas por Greta Thunberg, e que chegaron a todo o mundo. Aquí organizáronse un pouquiño no movimento galego polo clima, e foi, bueno, pois unha folga estudiantil na que o protagonismo tivestelo os estudantes. Nos, desde a adega, pois estivemos no movimento colaborando na medida do posible, pero sin coller o protagonismo no movimento galego polo clima, pois se vos facía falta pois algunha charla ou algo de formación sobre ecoloxismo, pero desde logo que o papel e a reivindicación e como chegastes a un montón de xente, eso foi cousa totalmente da rapazada. Volvendo a vista atrás, cales son os cambios fundamentais aquí en Galicia na biodiversidade que nota vostede desde a súa infancia? Que podemos aprender do xeito de coidar a terra que tiñan os nosos antepasados? Bueno, eu ainda me considero bastante novo e realmente non é que houbera nos últimos, bueno, teño 32 anos, se cadra, pois, desde hai 20 anos, pois, nunha cousa que me vou fixando é que terreos nos que antes non había eucalipto, pois, están plantando, que xa hai tempo que hai eucalipto de sobra. Nos, de feito, bueno, é unha especie que non é de aquí, e que donde se fan esas plantacións que parecen exércitos de árbores máis que bosques, pois limitan moito a biodiversidade. Están extraendo os nutrientes do solo, non lle permiten as outras plantas medrar debaixo, a fauna pois redúcese ao mínimo, e se cadra un tipo de paisaxe que se está perdendo, o paisaxe agrario que había en Galiza. Vanse facendo, por exemplo, pola Terra Chá, que eu son de Lugo, pola Terra Chá cada vez vense máis campos de millo, total, unha soa especie, non? Uns cultivos moi grandes. Ao final, ainda que sexan de color verde, son desertos. E perdemos moita biodiversidade. Aves rapaces que antes estaban neses campos de cultivos pois que eran como un mosaico, non? Que tiñan as súas sebes con árbores, con arbustos, despois terreos de cereal, zonas nas que non se cultivaba, que se deixaba descansar e que as aves aproveitaban para aniñar aí, pois pode ser algúns dos cambios que percibín eu. Mirando cara ao futuro, como ve a situación da biodiversidade na Terra e, particularmente, en Galicia en 25 ou 50 anos? Estou un discurso un pouco pesimista, non? Pero tamén penso que temos oportunidades de restaurar os nosos hábitats e os nosos ecosistemas. Por exemplo, non sei se vistes noticias da presencia do oso por Ourense, que había moito tempo que non se vía. Tamén, bueno, hai osos xa cada vez parece que están máis consolidados polas serras do Caurel, por exemplo. Bueno, o certo que nos estamos aglomerando os seres humanos en cidades e deixamos pois zonas que vai recuperando a natureza. En esta época de confinamento, pois pasou
unha cousa moi curiosa, que empezamos a percibir un montón de fauna cerquiña das nosas casas. E, bueno, estou me desviando un poquinho da tua pregunta sobre no futuro, pero sí que vemos que no momento en que nos retiramos que parece que a fauna que se achega máis. E, bueno, ahora que volve a desescalada e volvemos a sair, pois se cadra os deixamos de percibir. A natureza recupérase relativamente pronto se lle deixamos espacio. Despois, co cambio climático está bastante claro que vamos a acabar perdendo moitas especies. Por exemplo, algunhas que son aves que invernan, que ainda que pasen aquí en Galiza unha época do ano, no inverno están por aquí, pero vanse reproducir ao norte de Siberia. No norte de Siberia dependen de que o clima sexa moi frío para que haxa xeo e para que non cheguen os depredadores como o raposo ártico. Si cada vez fai máis calor e ese xeo fai unha capa cada vez máis fina, non? A nivel xeográfico, ao final, esas especies van a acabar no mar, non teñen espacio para nidificar e acabaron se extinguindo. Ou outras que viven en illas que necesitan un clima máis cálido, non? Illas tropicais e que necesitan vivir a unha altura determinada dunha montaña. Estou pensando, pois, por exemplo, en Indonesia ou así. E ao final vai subindo a temperatura e o espacio que lle queda, pois deixa moi limitado o hábitat que teñen, están condenadas á extinción. E xa para rematar, se tivera a posibilidade de cumprir un desexo específico para salvar a biodiversidade en Galicia e no mundo, cal elexiría e por qué? Pois a min gustaríame que non fóramos excepción os ecoloxistas, que a sociedade en xeral fora máis consciente do que temos e do valioso que é, porque se non sabemos, se non coñecemos a natureza, non a vamos a querer protexer. E, de feito, eu cada vez que unha das miñas aficións é, por exemplo, sair a ver aves. Estou enganchadísimo. Cada vez que sei un poquinho máis sobre as aves, quero saber máis. Penso que é unha afición moi bonita e que hai moita xente que ni siquiera é consciente do fermoso que é pararse a escoitar nun bosque os cantos dos paxaros ou a miralos a través dos prismáticos. Gustaríame que unha gran parte da sociedade pois estivera tamén encantada de querer protexer a natureza. Damos fin xa na entrevista e comeza o coloquio, onde os nosos compañeiros ou eu máis Violeta imos facerche algunhas preguntas. Moi ben, espero que sexan un pouquiño máis doadas, porque puxestes o listón un pouco alto. Bueno, eu mesmo, entón. Se non puidera ser biólogo ou especializado en bioloxía, que outra materia escollerías e por qué? Pois, gustame moito a xeografía, por exemplo. Podería estudiar deso e traballar diso, pero eu penso que non deixaría de ter esas aficións de sair á natureza e seguiría sendo un hobby. Es que os sulfatos, aínda que poña que son ecolóxicos, son prexudiciais no medio ambiente? Bueno, a ver, non se pode xeralizar, pero desde logo que os produtos biocidas, digamos, non? Que estarían os sulfatos englobados, están atacando bueno, a súa labor é, pois, matar vida. Ese é o significado da palabra biocida. Entón, aínda que a nós directamente non nos pensemos que non nos afecte, pois as consecuencias sobre o solo, os solos son moi importantes para manter todo o ecosistema. E os organismos, pois, supoño que si que non haberá
non serán totalmente inocuos, ainda que teñan esa etiqueta. Cales son as actividades diarias que levas a cabo para reducir a contaminación? Pois, a ver, eu non son traballador da adega, ainda que me gustaría, porque é unha parte importante da miña vida. Eu, no meu ámbito laboral, fago a implantación da compostaxe, entonces está moi relacionado. Despois, gústame moito desplazarme en bicicleta, por exemplo, cando podo prescindir do coche fago. Que máis? Cando rematei a miña carreira de bioloxía, unha das primeiras cousas que fixen foi ir a unha finca que teñen os meus pais e collín un sacho e unha pala e puxenme a escavar e fixen unha charca. En esa charca agora hai dúcias de anfibios, de libeliñas, é unha auténtica pasada, estou super contento dese proxecto. Gústame, pois, outra cousa que fixen nesa horta, que antes, cando se facía a poda das árbores, facíamos unha fogueira ao final, pois deixamos de queimalo. Simplemente facemos unha morea cada ano, moi grande, pero despois vai minguando. Toda a materia orgánica vai se descompoñendo. E polo medio teño-me atopado erizos, ratiños, lagartixas, é dicir, que lle estou dando un nicho a un montón de fauna e despois os organismos descompoñedores, as bacalouras. Vos, se pensades, supoño que saberedes o que son, non? Os cervos voantes, que son uns escarabellos espectaculares, moi grandes, pois dependen totalmente de que haxe esas moreas. Se non hai madeira en descomposición, van a desaparecer. Entón, é importante darlles ese ambiente. O que podemos facer é deixar de queimar. Agora que se levantaron os permisos de queima despois do estado de alarma, vense fume todos os días, non sei se vos percatastes. É unha pena, porque eso significa que eses restos de poda estánse perdendo, están pasando a ser contaminación na atmósfera, cando podían ser, ademais de nicho para eses animais, podían ser nutrientes para o solo. E xa, se non hai ningunha pregunta máis no coloquio, damos por finalizada esta entrevista. E, un placer, Roi. Moitas gracias por dedicarnos un ratiño. E, espero que che vaya ben. Moitas gracias.